Bos días a todos, o meu nome é Susana Ramsar Alonso, eu traballo no Departamento de Sanidade Animal da Facultade Veterinaria. A miña tese doutoral está relacionada coa dinámica poboacional das carratzas exóticas no noroeste de España. Entón, unha parte do meu traballo é a infección por borrelia en carratzas recollidas en Galiza, que é o tema do que os vou falar hoxe. Entón, de maneira xeral, vou facer unha breve introducción. Entón, partimos da introducción definindo que é unha carracha. Vale, pois unha carracha é un animal como un xabaril, unha ovella, ademais, un artrópodo, isto quere dicir que o seu ten esos esqueletos tetron e as súas extremidades están articuladas. Pero é un arácnido, igual que os escorpións, as arañas, os ácaros, e, ademais, o seu nome científico do grupo é Isovedea. Dentro deste grupo temos os tipos de carrachas. Por un lado temos as carrachas duras e por outra lado temos as carrachas blancas. Realmente estas dúas carrachas diferencianse polo seu comportamento. É dicir, teñen formas diferentes de captar os pedeiros. Ao mesmo tempo, diferencias a nivel estrutural. Deste xeito, o natosoma, que é o aparato a través do cal se alimentan, é visible nunha vista dorsal nas carrachas duras. Sen embargo, nas carrachas blancas temos que darlle a volta á carracha para poder observar. Ademais, o escudo é unha estrutura, que é esta que vedes aquí, que é exclusiva das carrachas duras, das carrachas blancas que hacen delas. Cal é o ciclo das carrachas? É dicir, que estadios teñen as carrachas ao longo da súa vida? Todas as carrachas poñen os ovos na vegetación. Ao cabo dos meses, cando estes ovos rompen, aparece o primeiro estadio, que se denomina ninfa, larvas. Esta larva ten que alimentarse de hematófaga, cos outros estadios. Normalmente faino de animales de pequeno tamaño, como pode ser un ourizo, un gato, un lagarto. Unha vez que remata a primeira alimentación, cae o chan e muda ao seguinte estadio, que é o que se denomina ninfa. Esta ninfa, como o hematófaga que ten tamén que alimentarse de animais. Neste caso, son normalmente animais de un tamaño relativamente maior. Cando remata a alimentación, cae de novo chan e muda ao seguinte estadio, que o que se denomina son os adultos, ven femia ou macho. Estes realizan a cópula sobre o hospedeiro, normalmente animais de tamaño maior, e unha vez que remata a cópula e a alimentación, volve a caer o chan onde poñen os ovos. Isto sería o ciclo dunha carracha de hospedeiros. Hai carrachas de dos hospedeiros, co cal a larva e a ninfa mantense no mesmo hospedeiro para caer o chan e transformarse en adulto, mudar adulto, ou ben un hospedeiro. Neste caso, a larva, a ninfa e o adulto mantense no mesmo hospedeiro durante toda a súa vida. Unha das preguntas que se fan cotidianamente é como fan as carrachas para unirse ao hospedeiro. A maioría das carrachas o que fan é localizarse na parte superior da vegetación, cas patas cara arriba, de tal maneira que cando pasa unha persoa ou un animal, o agarran, buscan un lugar para alimentarse e realizan a alimentación. Son as chamadas carrachas exófilas. Isto é unha fotografía de como se vería esa carracha no alto da vegetación. Outras carrachas, pola contra, viven en niños ou en ocos onde habitan o animal. Son as denominadas carrachas endófilas, alimentanse dese animal que habitan nese lugar. O meu traballo está centrado nas carrachas exófilas, xa que son as que podo detectar pola técnica de captura que emprego. Todo o mundo di o mesmo. Se unha carracha se alimenta de ti, podes observarla. Este é o tamaño relativo, a representación dos diferentes estadios dunha mesma carracha sobre unha hojilla. E esta sería a fotografía. Se unha carracha ben macho ou ben femia se alimenta, podes vela, porque o tal tamaño a podes ver. Sen embargo, unha larva ou unha ninfa son difíciles de ver, e ademais a súa picadura non produce dor. De feito, o 70% da poboación que é positiva a LAN, que é unha enfermedade que só se transmite por carrachas, non recorda ser picado por unha carracha xa máis. Esa enfermedade só é transmitida por as carrachas. Entón, cales son as enfermedades que poden transmitir estas carrachas? Por un lado, temos a enfermedade de LAN, a febre recurrente, a anaplasmose, a obesiose, a tenderiose ou a rickettsiosis.
Por que elixen estas e non outras? Porque estas son diagnosticadas en España dunha forma máis ou menos continua. De feito, os animais están infectados, co cal, se as carrachas se alimentan deles, poden afectar os humanos despois de alimentarse. En concreto, o meu traballo vai ser, nesta exposición, centrase na enfermedade de Lyme. Co cal, as características desta enfermedade de Lyme é transmitida por carrachas duras, solamente por carrachas duras. É unha enfermedade bacteriana causada por unha bacteria chamada Borrelia burgdorferi, ensensural. Unha vez que a carracha se alimenta, podes presentar a sintomatoloxía a cabo de días, semanas ou anos. E o 90% da poboación que ten a enfermedade acaba presentando algún tipo de síntoma. A quen afecta esta enfermedade? Afecta aos seres humanos e os cans, pero todos os animais que se valoraron foron positivos a borrelia, co cal que manteñen o ciclo e infectan as carrachas. A sintomatoloxía ten diferentes estadios, pero de forma xeral podese decir que afecta o corazón, o sistema nervioso central e as articulacións. E, ademais, en torno ao 70 ou 80% da poboación que ten Lyme mostra o primeiro estadio con síntomas inespecíficos e con unha lesión moi característica que se denomina eritema migrans, que na seguinte diapositiva mostraremos unha imaxe. O tratamento curativo relativamente é un antibiótico, pero elimina ao axente causal, que é borrelia. Pero se tes un dano moi grave nos órganos, ainda que elimines a borrelia, vais a manter a enfermedade de forma crónica. Estas son as lesións características do eritema migrans, que son producidas no punto onde pica a carracha. Entón, que traballo desempeño no laboratorio? Eu fago a captura e identificación das carrachas, despois fago unha análise molecular da borrelia, entre outras bacterias, e despois cálculos estatísticos. Vale, que pregunta todo o mundo, como capturo as carrachas? Eu o que fago é coller un pan, pasado pola vegetación, darlle a volta e recoller as carrachas que se encontran en ele. A técnica que se denomina batereo. Esta é unha imaxe do pan, esta é a imaxe dunha ninfa no pan, que diredes, non se ve, non, que non se ve nin sobre o pan, non é problema a fotografía. Eso me ve. Fago mostra xera durante 2 anos en 3 zonas, unha montaña, unha costa, unha meseta, mensual. Estas son as carrachas nun bote, as identifico en lupa no laboratorio, e identifico o xénero, a especie e a familia. E para iso emprego claves morfolóxicas como estas que as fixen en primeiro. Vale. Posteriormente, collo as carrachas e de forma individual extraio o ADN e identifico un xen propio de borrelia. Con isto que identificaría a presenza da bacteria nas carrachas. Que resultados teñen? Pois dependendo da zona, a intensidade de infección das carrachas e dependendo do estadio é diferente. Pero, de forma xeral, as ninfas teñen en torno ao 11% de parasitación e os adultos o 21%. Con cal, estas son as pequenas conclusións que teño agora, que é a parte final do meu traballo. Vemos que na zona de meseta, na zona de montaña, a intensidade de parasitación das carrachas é diferente, sendo maior na zona de montaña. Motivo? Hai máis animais co cal se mantén o asociamento ciclo. E, ademais, según o estadio das carrachas, as ninfas presentan menos infección cos adultos. E o motivo básico é que, mentre as ninfas só se alimentan unha vez, que é a alimentación que fai pasar de larva a ninfa, os adultos alimentanse 2 veces, que é o paso de larva a ninfa e de ninfa a adulto. Bueno, pues con isto remato. Moitas gracias por a súa atención.